Para o BNG, as publicacións feitas este fin de semana por un asesor de Jácome nas redes, nas que acusa a traballadores do Concello de caprichos pederastas, son gravísimas e cruzan unha fronteira moi perigosa. Piden explicacións e reprochanlle a Jácome o seu silencio ao respecto. O normal é que nunha situación destas características o propio alcalde saíra públicamente para decir algo, non? Polo tanto, o alcalde o que fai é protexer, neste caso, a persoa que fai a denuncia, cousa que, por outra parte, tampouco nos sorprende. E nós o que lle dixemos foi, se vostede ten estes datos, ten esta información, non o faga público, porque, ademais, facendo público, incluso pode acabar beneficiando o presunto ou presuntos delincuentes, polo tanto, vaya directamente onde ten que ir, que a Policía ou a Fiscalía, e non a través das redes sociais, buscando ademais manchar a honorabilidade e a honestidade de tantos e tantos traballadores públicos que hai neste Concello. Ante a convocatoria dunha xunta de portavoces promovida polo alcalde para este martes, na que a orde do día versará sobre as asignacións aos grupos municipais e o novo modelo que Jácome tenta impor, o BNG xa anunciou que non participará. Nós xa dixemos outro día que o BNG non vai a participar deste mercado no que Jácome quere convertir o Concello, ou está intentando convertir o Concello. Nos declinamos xa outro día ir a esa reunión a que nos convocou, mañá tampouco vamos a ir á reunión, nós non temos absolutamente nada que falar desta cuestión. Hai un acordo de inicio de mandato que para nós é o acordo que ademais é un acordo que se fai en todos os concellos democráticos do país, non? E, polo tanto, nós o que sí que decimos é que, primeiro, esta proposta que el fai é unha proposta de dubidosa legalidade, por non decir ilegal, non? E, en todo caso, nós o que non queremos é que haxa un incremento ou que haxa, digamos, un elemento que acabe provocando un incremento notable do gasto en persoal eventual.